que revisar as normas. Decíanos antes o párroco Antón, este pan non é de na carne. Quaresma non se pode comer carne a partir de cando? De hoxe? Os viernes. Os viernes. Vendres, efectivamente. E máis o mércores de cinza que é hoxe. Algún día era todos os días da Quaresma. Vale. Hasta que despois, con indulxencias dos papas ao largo da historia, foise relaxando a cousa e foise cambiando. Facíaselle moita mellor, verdad? Sí, supoño que sí. A ver, 40 días sin carne. Eso que non había moita carne Non tampouco os para comer. vendres, eu tamén dixen o mesmo, pero xa me correxiu. Non, pero antes eran os 40 días seguidos. Antes eran todos os días. Claro. E despois 40 días. sustituíronse por indulxencias. Menos o vendres. O vendres Aí quedou non hai, pa sempre. non hai Así que hoxe non se pode comer carne. negociación. Vale, faba dalle metín. Pois este choriciño que temos aquí xa nada. Non se preocupe. Eu- Nós temos resposta para todo. Nós traballamos moito eura. Dixo o taberneiro que podían entrar cociñeiros, hoxe moitos non poden comer carne, así que temos a sorte de contar na taberna co cociñeiro Miguel Mosteiro, que nos trae propostas maravillosas sen carne. Bien, permiso, cociñeiro. Con permiso, taberneiro. Ponte por aí, a donde vai? Onde vas, Miguel? Ese Aquí mesmo. esa despensa, cociñame aquí. É que eu dame medo, Lle dame dixeche medo que non este podía home. vir á taberna, coitado. Ai, mesmo, Eu xa mira. marchaba, E a miña beira. Mira, é ben preparado, non ven coas mans baleiras. Dios mío. Mira, que temos aquí? Esto aprendido. Bueno, Esto, Miguel, además, vamos montar unha empresa. Empezou cos gin tonics, cunha barra así e tal, e Sí. ahora está facendo comida por aí polos bares adiante. moi boa comida. Sin cociña, En cociña, Pero Raquel, por favor, imos centrar o tiro, non? Cociñar Claro. sen carne. Veña, que imos preparar hoxe porque di aquí o noso párroco que hoxe, mércores de cinza, non hai carne que vaya. Non se pode comer carne nin os venres de vixilia, non? Que por iso imos facer un potaxe de vixilia Vale. con garabanzos, con bacallao, con espinacas, bueno, moi rico. Imos facer unha caldeirada express con conservas de peixe tamén. Neste caso, unhas agullas. Boa opción, que moitas veces non atendemos as nosas conservas e son produtos de altísima calidade dos que podemos botar man para facer uns platos espectaculares. Espectaculares, teremos unha moi boa conserva aquí en Galicia, Claro, que por eso xa está preelaborado, que podemos sacar os platos fora de serie. Bueno, pois, ímolo facer hoxe en directo? Sí, ímolo preparar así para que nos dé tempo a podes apurar un catalo. pouco, porque eu quero poñer de pincho. Ah, bueno. Vale, tampouco. É que tiña o chourizo, pero o chourizo hoxe non se pode. Vale. Pues vai. Vaya, Veña, vamos pois a cociñar. empezamos, sí. Pero él quiere marchar, É que yo. lle dixeche que aquí non podía. Vai, Eu queres ir teño que ali? cociñar ali. Ah, onde te dixeron? Ti ponte onde... Ah, te salí cociña. Claro que todo preparado. Métete aí. Dalle, dalle. Vai para ali, aí está. Pero non ensuciar moito, que non me gusta Unha ensuciar moito. potaxe Me ven de os de sanidade. vixilia. Si me veñen os de sanidade, me garban un Garabanzos, cristo. bacallao, espinafres... Ten boa pinta, cousa. Espinafres. pinta. Aí está. Sí? Vale, Sí. pues, Si ahora hai que se... algo que non sabes onde está, avisa, vale? Ai, Dios mío, Miguel Mosteiro. Agora que sabemos xa que o cociñeiro ten cociña na nosa taberna, facemos un anuncio, recolocamos isto e É volvemos. todo do que por era. unha subvención. Mira, que boa pinta, E vamos a facer potaxe de vixilia, non? Potaxe, no, neste caso íbamos a comenzar con esta caldeirada express para vexo que tedes moita fame e vou sacar algo Sí, rapidiño, como se chegarades á casa. Vou aproveitar isto que é moi importante que é o aceite da conserva Que moitas para veces o darlle desbotamos e iso leva un sabor. total, todo o sabor que a máis a conserva que este en aceite, canto máis tempo pase, máis boa está. O sea que aquí simplemente temos isto, quentamos estes cachelillos que xa temos cocidos. Vale? Camión non che canta moito, que non pago moita atención. Bueno, pero non te preocupes que a tensión está no aire. Que vai E que son agora, agulla, o segredo, sardiña. esta é a agulla, o alcrigue, patajillón, chandarme, ten moitos nomes aquí en Galicia, e temos aquí unha caldeirada, que esta caldeirada
xa traemos feita para facer... Bueno, qué maravilla. Pero tiene que traer feita. Me trajo a feita porque sei que vale. ten dejar de merendar. Así que... Moi ben. E agora, se queremos, pois, incluso facemos un empratado aquí Sí. para que leves para ali para o mostrador Por e que a favor. xente vaya pedindo as Que racións. quero poñelo de pincho, unha cousa que sea sencilla, para facer así. Isto xa ves que o podes facer mentre sirves entre dous viños faz unha tapa. No, hai que quentalo moito isto. Non, nada, o que che aguanta a lengua. Vale. Non que mal truco. Bueno, e ademais, perfecto para estes días de cuaresma, ¿no? De vixilia nos que non podemos comer carne. Tiramos de conservas, de peixe, que aquí son fantásticas, as que temos en Galicia. Isto xa está chup, e ten un Aí pintón. está. Miguel, hai un Botamos pistas. na salsiña. O que fixo? Eso non fai mal, verdad? Aí Eso está. non fai mal Eso ningún. está. Aí tendes. Pa enchoupar ben aí co pan. Si queres tapadillo aí, porque elevas para a taberna para ir xa facendo unhas... Vamos a contratar ao cociñeiro para a taberna, eh? Isto Sí, é unha ao maravilla, final. Isto venme ben porque así teño máis tempo para poder meterme nas discusións dos Molestar. clientes. Sí, señor. Porque o cliente Participar. gustalle moito opinar do gobierno e a min hai un sitio que me encanta a min meterme aí. Veña, imos coa segunda das opcións, tamén válida para estes días de Sabedes que isto cuaresma, foi ¿no? en 02, vale? Pois Sí, sí, agora imos cun potaxe de vixilia. Aquí imos facer un pouco de trampa para facer os tres e que os garabanzos xa traemos cocidos. Xa Ben traemos visto. os garabanzos que son destes de bote, que están moi bons, simplemente lavalos dese líquido que traen e lavos. Eu son de lavar. Iso hai quen di que non hai que lavalos. Eu son de lavar. Sí, sempre. E traemos un sofritiño aquí, Ese de que? un... Vale, o que se pode Mira. comprar tamén? Ou este? Tamén vale o que se pode comprar. Pero bueno, isto... Eu é por sanidade. que me Non ven sei e que me ven. facemos, cando facemos moita cantidade, botamos aquí, temos cebola, pemento vermello, pemento verde, cabaciño, Vaciño. Tomate. un pouco de salsiña de tomate, bueno, Qué rico, qué botamos buena aí pinta. eso, que É case como un pisto, non? Digamos. parecido a un pisto. Algo parecido. Ah, non é un pisto. Non, un pisto levaría máis verduras. Botamos vale. os garabanzos, vale? Xa Sabes cocidos, que máis temos os fácil garabanzos imposible. cocidos que vai aí quentando e por outro lado temos aquí o caldiño a quentar, para que botarllos a quente. Este caldiño fixémolo cas espiñas do bacallau que imos a usar. Este bacallau secamos os lomos, pero as espiñas, unhas cabezas de langostino, unhas verduriñas e facemos un caldo. Xa me parecía a min que levaba algo máis que espiña. Ten iso. corde, Home, ten home. sustancia, ten sustancia. Moi ben. Pois mirade, isto xa vai quencendo, engadímoslle o caldiño, Así? aí quentiño, Hasta cubrir o que? hasta cubrir. Moi ben. Aí está. Aí estamos, moi ben. Ahora que vayan encendo, engadímoslle unha pelizca de sal, Sí. vale, engadimos as espinacas, que temos aquí unhas espinacas babies, estas podense comer crudas incluso. Esa sí, é unha cousa que... Eso é, vamos, Xa está. Xa está outro papando. Eu levánteme pola valla. solo pensan en espinacas. Deixoche dúas aí por si acaso. Pa un Está petisco. buenísimo. Así, A mí, pois, xa me prefiro probalas despois. engadímoslle así, e agora, isto cociñase en un minuto e medio, temos xa isto cocido, e xa que todo quente, engadimos ao final de todo o bacallau. Ao final de todo, non? Canto Vamos. tempo tens que ter o bacallau aí metido aí para que... Nada, botámosle o bacallau e apagámoslo o lume. É que outro día Juan, fixen por iso de favor, nada que ti- e saliume casi saltando, pero... Pero ti conta que este é un bacallau salgado, de salgado. boa pinta ten ese Sacámolo, lomo, e agora simplemente, como cortamos así anaquiños, así, pequenos, pois eso faise en nadiña. Vale? Xa co calor residual que queda, unha vez apagamos o lume, acabase Claro, de facer, isto ¿no? é que hai que darse conta que o estar salgado xa está como cociñado. Un pouco mariñado, digamos, Claro, está, porque ¿no? a Queda sal, así medio cocido. a sal o que fai é extraer a auga, secalo, aí está, vamos a rematar de botar Iso é este como bacallau. Tuki, sabes? Ese que comen os Que pinta está japoneses. tendo isto, Aquí en un pispás, un pedazo de prato espectacular. Sí, Ahí vai. e sobre todo para ter contento ao sacerdote, ainda que Sí, despois sí. temos o chuletón aquí. Padre Temos debaixo. que Antón atender na contento, taberna. Temos aquí Pois imos deixar que se coza isto perfectamente, agora que botacho bacallau, é o último que lle queda por botar, non? o último, sí. Eu vou levando este Leva para ese poñer xa está. yo... Logo Bótalle catamos, un chistiño de pimentón. Como pimentón, claro Bótalle que sí. pimentón para que... Sabes por qué? Porque A leva grasa foi esa, picante para que claro. beban. Oh, cura, Para que sí, beban. razón. Para que beban, que consuman. Pois deixamos cociñando a Miguel e Muy bien, contámonos Anaco. a probar ese portaxe de vixilia. Sí, aí Que está. pinta todo, Todo moi boa pinta. E vemos que na taberna está moncha Señor. perfectamente integrada e o párroco Antón falando con Tania Beiras. Ah, estamos aquí de Leria, claro. Teño unha pregunta para vos, pero en principio é para o... A ver, lle poñer aquí o cura Contanos. esto e así. Va, mientras Que te non has pregunto. puñero? Coño, toma, claro que sí. Toma, Ai, pois tenche boa pinta. Antón, que cada vez se celebran menos bodas pola igrexa. Estamos vendo as noticias, non sei se ti estás preocupado por isto, non? Eu non, que eu teño menos traballo, así folgo máis. O fuerte. Non vos preocupa iso? Home, sí que preocupa, é unha broma.
pero